Que tal, como están? Benvidos. Continuamos hoxe no Preguntoiro coa nosa ronda de entrevistas a representantes municipais en Santiago. Hoxe imos conversar co voceiro do PP, con Alejandro Sánchez Brunete, que nos acompaña aquí no plató. Alejandro, benvido, moi boas. Hola, boa tarde. E imos comezar por ese tema do que estamos a falar moito nestes últimos días, que foi esa prohibición por parte do Concello aos músicos de rúa, os que tocaban nese arco de Xelmírez, arco que conecta, digamos, a Cibechería coa Praza do Obradoiro, e unha imaxe moi típica de Santiago, ver eses músicos aí, pero non había permiso realmente, entón houve esta prohibición, pero a vontade do Concello é que regular un pouco a situación. Non? Vostede tivo onte mesmo pola tarde unha reunión con este grupo de músicos que acordaron ou aínda hai que seguir negociando? Bueno, o primeiro que hai que decir é que non houbo formalmente unha prohibición, ou que non había unha autorización, que é algo distinto, non? Porque o espazo público é un espazo de todos, pero precisamente porque de todos, pois hai que ordenalo de algún xeito, porque, bueno, pois evidentemente pode haber moitos músicos que queran tocar nun mesmo espazo, e ao mellor pois hai que establecer criterios. Entón, non houbo formalmente unha prohibición, e non pasou nada. O que pasa que, bueno, pois ao mellor o problema se sobredimensionou en exceso, ou se dramatizou en exceso, penso eu, é dicir, todos os días, pois a policía local require a deceas ou dúcias de cidadáns pois para que cambien o coche de sitio, lle preguntan a un cidadán que está instalando un andamio se ten permiso para un andamio, se ten permiso para unha obra, e non pasa nada porque o faga, e únicamente o que fixo a policía foi preguntar se teñan permiso, constatar que non teñan permiso, porque, bueno, a verdade é que se recibiron pois queixas sobre o nivel de sonoridade, non? O arco é un espacio moi apropiado, moi acaído para a música, e ademais moi rendible tamén para eles, pero, bueno, pois ás veces se poden producirse extralimitacións e o normal é que a administración pública intente controlar esa administración. Bueno, pois a eles parece que se sentou especialmente mal iso, onte reunímonos, e, bueno, pois evidentemente valoramos a posibilidade de incluir o arco de Palacio, o arco de Xelmírez, entre os espacios autorizados, sempre cando pois se cumpran uns horarios, se restrinxa un pouco o horario, porque, pois, por exemplo, un día que a 1:30 da mañá, con un amplificador, pois había alguén que estaba cantando ópera, home, pois parece que eso pois, é pasarse un pouco. Eles me decían que non era ninguén, digamos, do grupo máis organizado de músicos, que moitos deles forman parte dunha asamblea, que tamén eles mesmos contribuirían pois, a evitar este tipo de excesos. Entón, por unha banda, pois falamos de regularizar esa situación, e por outra banda tamén falamos de cambiar a normativa, porque hai unha normativa que regula a ocupación das rúas a efectos, bueno, pois, das actuacións musicais destes músicos. A eles non lle convence moito a normativa que hai, e falaban pois de cambiala, e pois nos estamos abertos a cambiala. Parece que chama un pouco a atención porque si hai puntos onde tamén se establecen músicos na rúa que si están regulados e que se recollen nas ordenanzas, pero ese punto en concreto é que quizáis todos pensábamos que sí, que terían permiso, porque é moi típico, como dicía. Sí, evidentemente había un costume, despois sí estaba autorizada a Praza do Obradoiro, pero o que estaba autorizada era a entrada por Fonseca, non? Bueno, en todo caso, pois agora pode clarizarse a situación e pode regularse un pouco mellor, que será unha oportunidade pois para mellorar a ordenación do espazo público e a ordenación destas actividades, non? O Concello, dende logo, recoñece o labor, bueno, pois dos propios músicos, e que lle dan unha ambientación á cidade, pero tamén, bueno, pois quere decir que hai outros intereses lexítimos, porque hai veciños e traballadores no casco histórico, e, polo tanto, hai que conciliar a expectativa dos músicos e a expectativa dos veciños e a xente que está en determinados centros de traballo. Hai que entender que o mellor, pois, para que o que pasa 2 minutos por unha rúa, pois, o sonido dunha gaita pois pode resultar moi agradable, pero ao mellor para que está todo o día nun comercio, pois ter 12 horas ás portas o sonido dunha gaita, pois pode ser se me permite a expresión, unha taladrodura do cerebro, non? Polo tanto, hai que conciliar ambas as dúas expectativas, bueno, e tamén hai que pedirlle a eles onde se comprometían a eso, pois a que a intensidade do sonido pois sexa moderada. Pero, en fin, penso que é unha cuestión menor, é unha cuestión anecdótica, non? A solución pasaría, polo tanto, un pouco por regular os horarios nos que poden estar ali e os decibelios ou... Sí, sobre todo que eles se comprometan, os decibelios xa están regulados nunha normativa, pois que se comprometan evidentemente a cumprir con ese límite de decibelios e con límite horario, e despois, bueno, pois hai que buscar outros espazos, pois se buscan, ou ao mellor outras fórmulas, porque agora pois temos un sistema que lle atribúe pois a cada músico un espazo, e eles pois prefiren un sistema de rotación, pois que tamén pode ser, non hai ningún problema.
ou seja, que vai haber aínda outra reunión para ir concretando, non? Agora foi unha primeira toma de contacto, logo haberá que ir xa atando... Sobre todo pensando máis que nada na temporada que ven, porque fundamentalmente no verán cando hai unha maior demanda de espazos públicos para a realización deste tipo de actividades. Non sei se eles lle propuxeron algo en concreto, como vostede está dicindo, xa lle fixeron algunhas observacións, se eles tiñan algunha proposta por escrito ou foi simplemente un intercambio de opinión? Non, xa me dixeron unha proposta por escrito, eles falan máis dun sistema de rotación, que, bueno, pois en principio pois soa ben, non? Home, pode ter as súas contraindicacións estas cousas antes de cambiar a normativa, pois é bo tomalas con certa mesura e sen precipitacións. Agora, durante estes próximos días, poden voltar a estar ali ou de momento vai estar... Aquelo non é un espazo autorizado, pero vamos a intentar regularizar a situación o antes posible. Bueno, como vostede dicía, esperemos que quede en algo anecdótico, non? E que sexa arranxado para todas as partes. Que así sexa. Pois imos cambiar de asunto, imos recordar un tema que xa expoñía o BNG alá polo mes de xullo, que eran os ingresos que o Concello tería que ter recibido por parte da empresa Setexa Parqui, que é a que xestiona o servizo de grúa e hora. O ano pasado detectou este grupo, o bloque, que non se ingresara nada, no 2012 foran 30.000 euros, que tamén era unha cantidade pequena en comparación con anos anteriores, que podía chegar a 200.000 euros. Agora tamén o Grupo Socialista vai pedir documentos, informes e toda a información con respecto ao asunto para ver por que non se recada nada deste servizo. Vostedes como toman o asunto? Están tamén analizando, non? Vamos a ver, que o BNG e que o PSOE pidan explicaciones é algo que tomamos con moitísima sorpresa. Digo con sorpresa porque non sabemos se a súa actitude responde a unha indocumentación absoluta, responde a un absoluto atrevemento ou responde a amnesia ou esquecemento do que eles mesmos fixeron no ano 2010-2011. Imos ver, porque é un asunto que hai que contextualizar e que hai que explicar. O servicio da hora e o servicio da grúa é un servicio que hai moitísimos anos externalizado en Santiago de Compostela, como noutras cidades, e hai unha empresa que se encarga disto, non? No ano 2010 ábrese un novo concurso que ao final gaña unha empresa que xa o viña desenvolvendo este labor. Esa empresa está obrigada a pagarlle o Concello 55 euros por praza de hora, hai 1.800 prazas de hora aproximadamente, o que se chama o canon fixo, e despois ten que pagarlle un canon variable, que o canon variable é o resultado entre os ingresos, o que a empresa recauda pola hora e pola grúa, menos os gastos que a empresa ten. Eso é o canon variable. O canon fixo é algo que tería que pagar a empresa sí ou sí, e o canon variable depende da recaudación, e xa unha cifra un pouco máis incerta. O certo é que a empresa efectivamente non ingresa nin o canon variable nin o canon fixo. E a oposición nos pide explicacións, e di que iso é unha falta de control, de que nós non controlamos e non estamos atentos a exixirlle o canon fixo, por exemplo. E isto non é así. O problema radica en que cando se fixeron as condicións contractuais e desenvolveu o expediente de contratación na etapa do bipartito socialista, da coalición entre o PSOE e o BNG, se introduciu dun xeito moi extraño, unha fórmula nova que é a que lle permite á empresa non pagarlle un duro ao Concello. Esa é a cuestión e iso é o que ata hoxe non se contou. E o PSOE e o Bloque parten da idea de que a empresa ten que pagar canon fixo e canon variable. É certo, pero é que eles mesmos, no seu tempo de goberno, introduciron no expediente unha segunda fórmula que di que a empresa o que ten que pagar é o canon fixo e o canon variable menos o imposto do valor engadido. O resultado final é que a empresa non paga nada. Pero que a empresa non pague nada non é o resultado dunha falta de control do Concello, sino que é o resultado da introdución dunha fórmula moi extraña da que eles terán que dar explicacións. Isto non obsta para que o Concello non pida que o vai facer unha auditoría para controlar as contas da empresa, para que o Concello cuestione evidentemente a validez desa fórmula e que o Concello sexa riguroso que o vai ser coa empresa. Tamén hai que decir que a empresa desenvolve o traballo dende un punto de vista funcional, non económico, sino funcional, estupendamente sen problema, non? O Concello vai ser, dende o punto de vista do control financeiro, riguroso, pero que si teño que decir é que se a empresa non está ingresando cartos no Concello é como resultado dunha fórmula moi extraña que se introduciu no tempo do goberno bipartito. E digo moi extraña non só
porque lle permite deducir o IBE, que é algo como moi extraño, senón que é moi extraña porque descoñecemos a autoría desa fórmula e como esa fórmula se cuela no expediente de contratación. Sen embargo, a oposición precisamente falaba de que esa fórmula estaba ben, de que o problema viña despois, cando entraba o PP na xestión do contrato, non? A oposición fala dunha primeira fórmula que estaba, se pode decir que estaba ben, e conforme a cual, efectivamente, pois a empresa tería que ingresar uns fondos. O que pasa é que a oposición ou non coñece ou esquece unha segunda fórmula que así, por decirlo dun xeito coloquial, de tapadillo, se introduciu no expediente de contratación. Esa segunda fórmula é a que en boa medida explica, ou en gran medida, que o Concello non recaude nada da empresa. E desa segunda fórmula teñen eles que dar explicacións. O que pasa que eu penso que, por exemplo, o BNG non sabe nin siquiera que existe esa fórmula. Xa no caso do PSOE, dubido que non saiban que existe. Pero son eles os que teñen que dar explicación, e, bueno, xa mostraremos, digamos, esa extraña fórmula coa que nos atopamos, que é a fórmula na que se escuda a empresa para non facer pagos, pero non é unha responsabilidade nosa. Por lo tanto, non deixa de ser un tanto paradóxico que, en fin, que os que xeran unha fórmula extraña en beneficio dunha empresa nos pidan agora nos explicacións. Ou seja, que esas explicacións que piden os dous grupos da oposición, de feito, pídennas formalmente, agardan que o goberno local lle dea unha resposta. A resposta sería esa, que o problema está nesa fórmula. A resposta será, é dicir, que colleremos o folio, non sei que folio é, o 172 do expediente, onde aparece esa extrañísima fórmula, e exporemos o folio en riba da mesa e lles diremos que, por favor, que nos expliquen quen fixo esa fórmula e quen colou esa fórmula no expediente, que é a fórmula que agora lle permite a empresa non pagar, pero é unha segunda fórmula. En todo caso, non sei cal sería a solución, se podería volver a cambiar esa fórmula ou que podería facer o goberno local. Podemos cuestionar o mellor a validez xurídica da fórmula, pero evidentemente a empresa vai dicir que participou no concurso baseándose nesa fórmula e podemos ter, bueno, pues evidentemente o mellor un conflicto xurídico coa empresa, que, bueno, se hai que telo, pues haberá que telo, pero a cuestión é quen enredou todo isto. Isto se enredou no ano 2010 ou 2011 co goberno bipartito cando introducen unha fórmula, se digo, moi extraña. Xa digo, o Concello en todo caso vai auditar a empresa, pois para decir, saber se con independencia do problema da fórmula, pois nas propias contas da empresa hai algo pois que tamén resulte extraño, pero o problema é un problema de que lle permiten a empresa deducir o IBE do rendemento final. Entón, ese é o problema. E, por certo, falamos moito deste tema, non queremos dar imaxe quizáis de que estea preocupado o Concello de recoller cartos, senón que para que os cidadáns saiban que cando lle poñen unha multa no tema da hora, que saiban que eses cartos van para algo... Efectivamente, hai que o 80% do rendemento pois volve para o Concello, pero, Antonio, no caso teño que decir algo máis. A explicación maior de por que non se recauda está neste problema desta fórmula extraña que se introduxo, pero tamén é certo que a empresa recauda menos porque nos últimos anos houbo unha diminución na retirada de vehículos pola grúa, non? No goberno anterior, no goberno bipartito, pois se retiraban uns 13.000 vehículos anuais, que é unha auténtica barbaridade, e agora estamos máis ou menos nuns 8.000 vehículos anuais. Eso quere decir pois que tamén hai unha fonte de ingreso menor, porque nós entendemos que a grúa pois é un sistema de ordenación circulatoria, non un sistema, non un instrumento recaudatorio. Bueno, que aparca mellor a xente, entón, entendemos. Bueno, aparca efectivamente, son moitos motivos polos quais se pode retirar o coche por parte da grúa. Bueno, agora son algúns menos que se restreixeu. Pois imos deixar xa este tema da hora, porque estes días tamén o alcalde foi bastante crítico co organigrama interno do Concello. Aclaraba Agustín Hernández que non estaba a criticar o traballo dos funcionarios, senón como estaba organizado o sistema administrativo municipal. Moitos funcionarios espallados en moitos edificios, moitos departamentos, en varios locais da cidade.
Como ven esta situación? Como se podería arranxar? Supoño que con moito tempo tamén, non? Sí, bueno, vamos a ver, primeiro é a discreción, digamos, dos feitos ou da situación. Os funcionarios administrativos, os empregados públicos que desenvolven un traballo administrativo, pois efectivamente están espallados por moitísimas dependencias municipais, pois uns están no Pazo de Rasoi, outros están en Galeras, que é unha zona cercana, pero non é tan cercana para o día a día, outros están no Estadio de San Lázaro, outros están tamén en San Lázaro no Cerxia. En definitiva, é dicir, traballar así pois non é como moi eficiente, porque, bueno, pois a xente ao final ten que moverse, ten que despachar, para ir dun despacho a outro, pois o mellor hai que coller o coche ou hai que moverse 150 metros. Entón, isto é dunha enorme ineficiencia, é tamén un problema para os propios cidadáns, porque hai cidadáns que o mellor teñen que ir ao rexistro e na mesma mañán eses cidadáns pois teñen que ir ao Departamento de Urbanismo, teñen que coller o coche para ir ao Departamento de, pois non sei, de Deportes, por poñer un exemplo. Bueno, non é unha situación razonable, é unha situación que xa ven de antes, nos pensamos que non houbo unha boa previsión a este respecto, e que houbo anos e anos para intentar solucionar o problema. Decía outro día o portavoz do BNG que isto tamén pasaba na Xunta, pero hai un matiz, non? A Xunta é unha administración que foi incrementando competencias ano a ano e pouco a pouco, e polo tanto era moi difícil prever todo o volume de funcionarios e a carga de traballo que se viña para ser albergada nun edificio. Había un edificio central dende hai moitos anos que era en San Caetano, pero a base de recibir competencias novas do Estado, pois a organización foi medrando. No caso do Concello non houbo tanta asunción de competencias ni moito menos, polo tanto había máis posibilidade de prever a carga de traballo e sobre todo o número de postos e de órganos administrativos nos anos seguintes, e de incluir todo eso nun mesmo edificio. Despois, por outra banda, pois non é o mesmo unha administración con miles de persoas como a Xunta que unha administración pois máis recollida en canto ao número de empregados públicos como é o Concello de Santiago. En resolver isto, pois o que exixe en primeiro lugar, bueno, pois ter moi claro cales son os departamentos administrativos, onde están, onde sería mellor concentralos, e que non se poden concentrar nun mesmo lugar. Bueno, a expectativa a corto plazo de que o Concello recupere o edificio de odontoloxía, eso pois nos daría unha posibilidade pois de concentrar a maior parte do personal ali, o que redundaría evidentemente nunha maior eficiencia e tamén nunha reducción de costes, porque hai locais pois o mellor que son alugados e que eso supoñe un coste, hai outros lugares, espazos que están baleiros e que poderían pois venderse. E de paso, se se venden, pois ter aí unha fonte de ingresos tamén, non? Unha fonte de ingresos. Hai que decir que o único edificio, non, que proxectado con unha certa racionalidade, pensado pois para albergar os corpos de emerxencias e de seguridade, que era o de Salgueiriños, pois ao final pois foi un desastre de xestión e quedou varado, unha estructura embarada ou tirada, en fin, case pois no corazón de Santiago, non? Un tamén dos aspectos que destacaba o alcalde é a situación do Parque de Bombeiros, e posto que tamén é das súas competencias, gustaríalle que se fixera noutro sitio? Bueno, agora o que estamos é a condicionar o Parque de Bombeiros estaba nunhas condicións lamentables, agora se está a executar, como digo, unha obra pois de máis de 140.000 euros que, bueno, pois vai cando menos a atenuar a situación. A partir de aí, pois queda sempre a expectativa, evidentemente, de que os bombeiros poidan ter un parque en condicións. Porque o principal problema da ubicación sería que está porta con porta coa estación de autobuses, ou non sei se ten outros problemas de funcionamento? Evidentemente hai outras limitacións de espacio, outras limitacións funcionais. Esa foi unha ocupación provisional, pero levan nesa provisionalidade 23 anos. Nos agora o que queremos é evaluar a viabilidade arquitectónica desa estructura que quedou morta e a medio facer en Salgueiriños. Unha vez que se evalúe esa viabilidade arquitectónica, pois evaluar a viabilidade financiera contractual para ver se houvese posibilidade de continuala. Pero, bueno, todo isto con toda a prudencia. Falábamos con vostede hai semanas de cando chegara o mes de setembro, a ver como funcionaba a circulación, a mobilidade pola cidade, porque estamos con algunhas obras, a principal a de Basquiños, que obrigou a abrir a Rúa de San Pedro, o tráfico, a facer algún que outro desvío para os coches. Agora xa estamos metidos en setembro.
xa empezan os colexios mañá, así que hai que ir mirando xa, non, como funciona a cousa. Mañá pois teremos que estar especialmente atentos a como se desenvolven as relacións de mobilidade, o tráfico de vehículos, as frecuencias dos autobuses que non se vexan alteradas. Pois hai evidentemente unha programación da Policía Local para, axudar nas horas punta, nas horas de entrada e saída a boa parte dos colexios. Temos en Santiago unha rúa especialmente problemática como é a Virxe da Cerca, porque a Virxe da Cerca xa temos comentado en algunha ocasión, é un eixe vertebrador do transporte urbano en Santiago, e por riba na Virxe da Cerca pois hai unha morea de colexios, non? Entón, isto complica un poquinho as cousas, imos ver se sae todo con normalidade. Non sei que expectativas pode haber de como poida funcionar a cousa, porque estamos en setembro, pero ainda comezando, xa se ven máis coches, porque moita xente xa tamén regresa á cidade, non? Pero ainda hai que seguir vendo, non? Quero pensar que non vai a empeorar a situación respecto a anos anteriores. Ben é certo que temos o problema de Basquiños e o desvío por a avenida de Coimbra, e ao final o sistema circulatorio é un sistema global e a afectación a un punto pode empeorar noutros puntos. Hai que ser prudentes e vamos a ir vindo. Xa por último, preguntarlle por ese gran evento que imos ter o domingo, día 14, chega a Volta Ciclista a España, ou habería que dicir la Vuelta, que é a marca que ten esta proba ciclista, chega á Praza do Obradoiro, haberá a última etapa, que é un circuito que vai dende a Cidade da Cultura ata a Praza do Obradoiro, unha contrarreloxo, e aí sí que vai haber moito de despliegue, non, de policial. Ou teñen que facer un plan especial, supoño. Sí, hai que agradecer ademais a disposición dos efectivos da Policía Local, que van a dobrar turnos, porque efectivamente é moita exigencia que se necesita na regulación do tráfico, no control desta alteración do sistema circulatorio da cidade, non? Son moitos os efectivos que se teñen que mobilizar, tanto de Policía Local como de outros servizos municipais, para que todo resulte ben. Non hai que esquecer que é a etapa final, é unha etapa televisada, e non podemos permitirnos o luxo de que haxa o máis mínimo erro. Nestes casos, non sei se se fai días anteriores algunha práctica, algunha especie de simulacro, ou todo vai sobre o papel e xa ese día agardase que todo o mundo saiba o que ten que facer, onde ten que estar. Sí, pero todo o mundo sabe o que ten que facer e onde ten que estar e a que hora ten que estar. Está, en principio, perfectamente medido. Se mesmo tivemos, xa digo, unha reunión con algúns membros da organización e, penso que non vai haber problema. Haberá varios cortes de tráfico, iso sí que supoño que se irán anunciando, non? Sí, ao longo destes días. Estes días o comentaremos a través dos medios de comunicación, e a través tamén de outras fórmulas de comunicación, para que todo o mundo saiba e coñeza as restriccións e tamén as posibilidades que ten, por exemplo, de estacionar o vehículo nos espazos máis cercanos ao propio traxecto da volta. Tamén iremos informando da xente que queira ir a ver a proba en sí. Pois moitísimas grazas por estar aquí como sempre, e nos voltamos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.